E bueno, estes dous señores que están aquí xunto con outro que non está, pois colocaron este deporte en Galicia, no mundo, nas Olimpiadas, casi nada. Bueno, pois esa é a única razón neste caso é a razón de vir aquí e de coñecer un pouquiño as súas vidas hasta donde eles nos deixen, obviamente. Non solamente a vida deportiva, porque Mauricio, por certo, non cho dixe, a Carlos sí, eu creo que entre os dous sumades máis de 50 condecoracións. Entre campeonato, quero dicir, campeonatos, subcampeonatos, medallas, ouros, platas, máis de 50. Según os datos que me pasástedes, entre os dous, eh? O sexa que é unha auténtica animalada. Vale? Que pasa, señor Loriente? Hola. Buenas tardes. Como estamos? Bien. Mauricio, que tal? Buenas tardes, bien. Mauricio está ben? Sí. Manolo, Mauricio, sí. Hola, Mauricio. Hola. Eu non sei se está un pouco lonxe. A mí son un pouco lonxe, eh? Pero bueno, ¿no? Vale. Vamos a empezar o programa, bueno, agora vamos a empezar dun xeito un pouco así daquela maneira. Imos a pelo, bueno, agora Agustín. Logo vamos a dicir catro cousas solamente do remo de Banco Móvil, catro cousas porque con Vivir Deportivo este é o programa, este vai ser xa o 102, o 103, o 101 foi o anterior. Esta é como se viñéramos a Ribadeo pois un mes despois, non? Non sei, para aproveitar os nosos recursos unha vez que estamos aquí. Do remo é o cuarto programa que facemos, xa que logo a historia do remo xa a fixemos no seu día, no primeiro programa que fixéramos, no primeiro e no segundo, pero sobre todo no primeiro, cando ascenderon Ares, ascenderon a CT, entón toda o que é a historia do remo e todo eso, e o olimpismo, toda esta historia, por lo tanto, só imos decir catro cousas, vale, Mauricio e Carlos, xa lo comentei, o que é o remo en Banco Móvil, unha definición rápida, e cantas modalidades hai, e vou vos presentar como un doble school, porque eu non sei como presentalo. Creo que así está ben, non? Doble school, Sí, está ben. con ese doble school iríamos ás Olimpiadas outra vez. Grazas por estar, grazas por todo, e imos comezar. Carlos, por certo, autorízasme a emitir un audio que ti me mandaches ao meu móvil? Sí ou non? Si lo puedo escuchar primero, sí, si no, no. Non ten nada particular. Sí, venga. Sí? Mm. Vale. No sé lo que es, eh. Pois compañeiros, poñemos o audio e ímolo pasar moi ben. Ímolo pasar moi ben, moi ben, moi ben. Que quede claro, vou comezar con Mauricio, porque é o maior, foi o primeiro olímpico, o segundo foi Carlos Loriente. Que quede moi claro, que eso sí que é o que quede moi claro, que Carlos Loriente naceu en Lugo. Eh? Ti non naceches en Castropol. Sinto pola xente de Castropol, aínda que tes un acento asturiano que nin che conto. Por certo, os pais de... Oye, os pais de como están os pais? Non, aí, eh? E a irmá, unha, porque a outra está moi lonxe. Bueno, logo falamos, no, seguro. Bueno, veremos. É teu irmán, é seu irmán. Vale. Bueno, entón estamos todos. Nenos, cando queirades, mira, Metemos necesito máis auga, eh? Máis auga. Dame unha auga, No, mira, tamén que facer as chamadas antes. Eh? A chamada de persiana. Sí, sí. Sí, Claro. Esto está bien. Sí. Alberto, estás aquí, Eh? Vou a pelo con eles, eh? Vale, vale, vale. Vale. Sí, sí. Vamos. Hola. Hola, hola. Carlos, supoño que eres consciente de o que me autorizaches. Está aquí a túa muller e teus pais. Ai, madre mía. Bueno, a ver si... Espera, Manolo, estamos, sí. Vou a pelo con eles, eh? Vale? Mauricio Monteseirín, hola. Hola, Mauricio. Hola. Carlos Loriente, hola. Buenas tardes. ¿Cómo estás? Muy bien. Vaya doble school. ¿Qué é un doble school, Mauricio? Un doble escudo? Sí. En un bote onde van dous remando ou dúas. É de remo, non? Sí. Vostede fai remo. De remo olímpico. Vostede fai remo. Sí. Loriente, vostede fai remo. Fía. Facía. Facía. E o doble scull eso sóalle, non? Un pouco, sí. Un pouco. Vaya parella, vaya doble school. A Radio Galega, con Vivir Deportivo, con dous olímpicos, nada máis nin nada menos, un foi primeiro e o outro máis tarde. Estamos en Ribadeo, no auditorio, para levarlles a todas e a todos vostedes un pouco da vida de Monteserín e Loriente, Loriente e Monteserín. Comezamos. Saúdo radiofónico, señora e señor ointe. Hoxe de novo, por cuarta vez en Convivir Deportivo falaremos de remo, pero desta volta de remo en banco móvil, porque hoxe acompáñanos nada máis nin nada menos que dous galegos que colocaron a este deporte, nesta modalidade, no remo en banco móvil no mundo, auténticamente no mundo, porque os dous foron olímpicos. Un, Mauricio, antes que o outro, Carlos, pero os dous galegos foron e chegaron a ser olímpicos. E entre os dous, atención e ollo a este dato, suman aproximadamente entre campeonatos, subcampeonatos, medallas de ouro, prata e demais, máis de 50 condecoracións. Un programa que facemos como sempre Manolo Palmeiro e Alberto López Reis. No control técnico, Mila Campos na produción, fálalles Alfonso Pardo, comezamos. Bueno, nunha das cancións que lle gusta a Mauricio Monteserín, ou eso nos comentaron. Que tal, Mauricio, como estás? Ben, moi ben. Gústache, mólache, non? Sí, gusta máis ranchera. Sigues sendo o rei. Bueno. Ou non sigues sendo o rei? No, son bastante menos do que era. Ah, bastante menos do que eras. Bueno, Mauricio, naceche en Ribadeo. Sí. Xa hai uns anos. Sí, no 76. Por certo, estudiache no Sagrado Corazón. Sí. E con 15 anos no mundo do remo. Sí, con 14 ou 15 anos empecé no mundo do remo. Antes de continuar un pouco coa túa vida deportiva, Mauricio, que é o remo en banco móvil? Como o banco móvil é unha modalidade dentro do remo, hai o banco fijo e o banco móvil. E o banco móvil ten distintas modalidades, hai a punta e hai cuple. Punta rémase con un remo a babor e con outro remo a estribor. Especialidades olímpicas, skiff ou single, doble scull, dous sen temoneiro, dous con temoneiro, catro scull, catro sen temoneiro, catro con temoneiro e oito con temoneiro, porque así en galego. Por que non hai oito sen temoneiro? Porque senón non hai quen dirija a embarcación. <laughs> Vale. Bueno, máis ou menos este é o... Ti sabes cando naceu o remo? No. Hai cantos anos hai que naceu o remo? Desde toda unha vida. Toda unha vida, e además, antes o remo era un deporte moi señorial. Só practicaba xente con moita pasta, con moitísimo diñeiro. Bueno, a túa vida con 15 anos, méteste con 15 anos é a túa primeira aproximación ao mundo do remo, non? Sí, con 14 ou 15. Por qué? No, porque abriron o club de remo en Ribadeo, que estaba cerrado, en un verano fun a probar con uns amigos, fun pouco a pouco enganchándome, e hasta que deixei de facer outros deportes que facía, facía remo. O curioso teu é que nacendo en Ribadeo, digamos que a túa vida, digamos, deportiva foi en Castropol. Sí, a verdad que tuve en Castropol 10 anos, empecé aquí, tuve aquí 2 anos, 2 anos e medio, e por circunstancias fume pa Castropol. Desde o ano 97 ao 2003, creo, ¿no? Más ou menos. No, desde o 93. Desde o 93, pois é, toda unha vida. Sí. Cantas veces estiveche na selección nacional? Pois estuve desde 1997 hasta 2003. Cal é o título? Bueno, lemos algunhas cousas de ti, dis que é mellor que o contestes ti. Cal é o que máis che gustou? O que máis ilusión che fixo cando comezaches? Pois, a verdad que o primer campeonato de España que gané. Como adestrabas ti, daquela, ou como adestrabades, aquilo era lamentable, non? Como de... De medios, quero decir, os medios que tiñades e todo iso. Pero a nivel de club, a nivel de... A nivel de selección ou... No, a nivel de club, claro, Ah. nos teus inicios. Sí, era que era un club moi humilde, había dous bateles, había algo de banco móvil, pero todo moi rudimentario, moi vello. Bueno, pouco a pouco en condicións non había duchas, non había... Estábamos prácticamente nun galpón con goteiras, as condicións non eran nada buenas. Bueno, o teu cumio, por así decilo é ir ás Olimpiadas. Sydney 2000, posto 18, ademais, en doble scull. Con quen competiches alí? Con Jaime Ríos, con remero de Corvera. De Corvera. De que te lembras das Olimpiadas, daquela experiencia? Pois, nada, foi unha experiencia moi bonita, lembraste de, bueno, de estar en, pois, a inauguración do desfile, ou no comedor que estás convivindo con outros deportistas que ves na tele, ou viaxes no avión, que foron 30 horas. E a competición, ao final, a competición é como un campeonato do mundo, estás con os mismos remeros e o mismo sistema, non varía nada. É curioso, tes 17 títulos nacionais en distintas modalidades, seis veces subcampeón e unha vez bronce nas categorías absolutas. Sí. Casi nada. Tamén o teño eu, eh? O sea que non cho digo, non cho digo porque non quero deixarte abaixo. Eso teno calquera. Home. Eh? Hai xente que sí. É curioso porque vas a Sydney e despois, bueno, por razóns extradeportivas, digamos, no? Non vas aos seguintes Xogos Olímpicos e méteste no remo, pero no banco fixo. Sí, cuando por circunstancias, bueno, por cousas que tampouco teñen que salir ahora a cuento, deixei o equipo nacional e tuve un verano na casa e despois en setembro tomei unhas propostas de equipos de banco fijo, que era cando empezaba o boom na Liga ACT e todo eso, e fume pa Santander e tuve alí 8 anos. E tamén fuche a Estados Unidos e a Londres e por aí, non? Sí. E que fixeche nos Estados Unidos? Comer hamburguesas. E aparte diso? Nada, fomos con o club de Santander, estuvemos en Londres e en Boston. E fomos ás dúas regatas máis importantes a nivel de clubs de oito con. Pois, O banco fixo ou banco móvil? Que che gusta máis? Banco móvil. Ah, sí, non? Malia que ti viviches a época dourada da ACT. Sí. Porque viviches os mellores anos. Había presupuestos de hasta 800 e 900 mil eurazos, astillero, creo, no? Ou Sí, bueno, eu pasajes. Collín a... Non, pasajes non. Pasajes non, astillero. En Cantabria, eu collín a verdade que hubo un, sobre todo de presupuestos dos clubs, de infraestructura, sobre todo da comunidade de Cantabria. Pois había, movía moita xente, había moito cuarto de patrocinadores, de administracións, sabes? E foi justo cando empezou o tema da ACT. O tema da ACT. Sí. Por que deixaches a ACT entón? Dixe, porque xa tiña unha edad, xa retireime con 36 anos. E quixeches volver? Volví pa casa, porque, bueno, a verdad que os últimos anos paseilo no mal, pero xa non disfrutaba entrenando, e, bueno. No 2013, creo, volves a Ribadeo, non? Sí, bueno, volves 2012 a finales. A finais. E vens pa aquí e poste á fronte do club, outra vez de Ribadeo. No, tuve en 2013 tuve remando en Castropol, porque quería acabar, bueno, pues a carrera deportiva un ano máis en Banco Móvil, e despois un ano parado, e despois, bueno, xurdiu o tema do club de remo, e bueno, e aí estamos. E que tal a función que fas agora? Mólache? Ahora, sí, gusta. Sí? Sí. Gústache adestrar? Sí, gústame adestrar a nenos, eh? A nenos. Sí. Non perdeche a forma, non? Sí, que la perdí. Ah, Claro, perdí. Tes fondo, non? Penso, bueno, no plato. Pero vas a tiro ao plato. No. Ah, non vas a tiro ao plato. Non vas a tiro ao plato. Quen é un dos teus... Dicías, con quen competiches ti nas Olimpiadas? Con Jaime Ríos. Jaime Ríos. Con Jaime Ríos. Jaime, hola. Oh, hombre, buenas noches, compañero. Buenas noches. ¿Qué tal? Que Non lle aplaudides a Jaime. Hola, Jaime, ¿cómo estás? Bien, bien, aquí escuchándoos. Muchas gracias. Bueno, este sabe algo de... Ahora, ah, bueno, ti en galego non, Jaime? Porque No, o galego non cho aprendeu. Hombre, entiendo un poquitín, pero vamos. Bueno, hemos hablado varias veces, Jaime, tú y yo, bueno, hablamos para documentarnos un poquito, y llegabas a la misma conclusión que yo, porque si lo sé, no te llamo. Porque te digo, dime cómo es, en qué es bueno, en qué no es bueno, en lo que es mejor, y qué me has contestado. En lo que quieras, en todo es bueno. Es un máquina. Mi compañero, como siempre lo llamo yo, todo lo que se hubiera propuesto, yo creo que deportivamente podría haber estado a la altura de lo que quisiera siempre. Y eso que no habláis casi nada, ¿no? Una vez al año. Hablamos poquito, la verdad. Poquito, poquito. Oye, Pero bueno, oye, tenemos buena relación. Oye, Jaime, ¿es tan serio cuando estáis juntos y competíais y eso, no? Sí. No habla mucho, ¿no? No, Mauricio siempre es un tío serio. Ah, un tío serio. Las experiencias que vivisteis, ¿puedes contarnos algo que podamos saber? ¿Estamos en una radio pública o no? Hombre, deportivamente se puede saber todo. No hay No, ningún ya, problema. evidente. ¿Quién comía más de los dos? Ahí andábamos, ¿eh? No, come bien, ¿eh? ¿Cuánto tiempo hace que no os veis? Pues este verano nos vimos, que fui a ver el club, que tenía allí una embarcación que habíamos comprado nosotros, nos la guardó unos días allí y me enseñó un poquito el club, cómo lo tienen y eso, y este verano nos vimos y quedamos justamente a ver si coincidíamos un día para comer o cenar. Y mira, aquí estamos, hablando por la radio. Bueno, hoy para cenar lo tenéis complicado. Joder, complicado. Vino en agosto a Ribadeo. Ah, vino. ¿Y tú a Santander? No, él no está en Santander, está en Bilbao. Ah, está en Bilbao. Sí. Bueno, no sé dónde está. En Ciérvana. Ah, en Ciérvana. ¿Cómo controlas, eh? Ciérvana na CT, a Ciérvana nada, que ahí no hay nada. No, está fuerte. Ahí no hay nada CT. Oye, Jaime, una cosa, yo de Mauricio Monteserín, leyendo todo su, bueno, todo lo que uno ha podido leer y un poco más, y quizás habría que leer muchísimo, muchísimo más, yo me quedo con una frase, que él no sé si se acordará, pero si la ha dicho en una entrevista, por lo menos está recogida entre comillas, y eso quiere decir que el periodista que la escribió es una frase que ha dicho él, que respecto a Cantabria o respecto al País Vasco, donde estás tú, Mauricio, tú dijiste un día, esta zona vive de costas ao mar, unha pena, unha mágoa. É certo? Sí, esa é a miña opinión. E sigues pensando o mesmo? Sí. Respecto a Cantabria e o País Vasco, ni te cuento, non? No, bueno, aquilo xa é outro mundo. Jaime, ¿estás un pouco de acuerdo? Si me lo dices en castellano... Esta zona vive de espaldas al mar y es una pena. Ya, bueno, aquí, bueno, claro, esa zona es un poco distinta. Aquí las épocas buenas, como se decía hace un momento Mauricio, aquí esta zona de Cantabria era la hostia para el tema de las traineras y no estaban de nada de espaldas al mar. No, ahí no tanto. Bueno, pues oye, Nada, nada. dale un saludo si quieres, porque era un poco la sorpresa que le teníamos preparada a este señor, que sigue siendo con su cara de serio, que ahora vamos a saber aún más cosas de él a nivel personal. Gracias, Jaime, muchas gracias, ¿eh? Muy bien, venga, muchas gracias a vosotros. Y que te invita a cenar. Bueno, Hombre, dice, eso está hecho. no te dice ni adiós. Sí, ya está invitado ya hace mucho tiempo. Ah, está invitado. Pero no viene. Gracias, Jaime. Gracias. Bueno, era a sorpresa. Ti tes un irmán, non? Bueno, que seu irmán non pode estar. Betty, a dona de Mauricio Betty González. Hola, Betty. Hola. Eres tan amable de acompañarlo, poñerte ao seu lado cos teus fillos? Sí, claro. Bueno, pois vai subir agora a muller de Mauricio e os seus nenos. Por certo, gustaríache que foran remeiros ou non? Sí, Mauricio? Sí, me gustaría. Seguro? Sí. Os dous? Sí. Adéstranos ou non? Ao maior sí. E que tal, ten pintas? Bueno, hai días. Hai días. Bueno, pois estamos, a ver si colocamos. Eu quería, bueno, colocar a Betty González, a muller de Mauricio, porque a filla postre, este é o que ao final vai a quedar de Convivir Deportivo. Agora, aí estás ao seu carón, Betty, que tal? Bien, muy bien. Velo serio como sempre. Sí, ya lo conozco yo. Cuando Sí, se ríe, xa me cuando está dixeches serio. que é serio, serio, que é serio por natureza. Sí. ¿No? Sí. Como definirías? Porque é curioso, o voso foi amor a primeira vista. Ou casi, non? Sí, bueno. Se son moitos anos de relación. Muchos anos, Viviches sí. toda a súa traxectoria casi. Sí. Cantas pasaches con el? O sea, canto lle viches sufrir polo Sí, moito, sí. Que destacarías del? Que destacaría a nivel de forma de ser? Claro. Bueno, Mauri engaña mucho. Mauri lo ves que aspecto duro, pero en el fondo es muy blando. Muy blando. Das Olimpiadas, de que te lembras? Uf, que me moría de envidia por estar allí. Sí. E cando gañou o primeiro título xa erades parella ou non? Sí. Sí. E que sentiches? Bueno, pues mucha ilusión. Moita ilusión. Sí. Dixo, como se chama o teu fillo? Mateo. Hola, Mateo. Díxome teu pai, non sei se querrá falar ou non querrá falar. Queres falar, non? Sí, bueno, sí. Sí. Vas a ser remeiro? Sí. Seguro? Sí. Que anos tes? 10. 10 anos. Vas a ser remeiro seguro? Sí. Gústache teu pai como te adestra? Sí. E víchelo remar, bueno, víchelo indo tú, non? Sí. Porque ou inda a remar alguna vez? No. Non. E que lle dirías a teu pai? Que non sea tan duro cando te adestra. Sí, eso. E tua irmá como se chama? Eh? Paloma. Paloma, hola. Hola. Como estás? Bien. Ti de quen eres filla? De Mateo y mi mamá. E vas a ser remeira? Gústache remar? Sí. Moito. É o que máis che gusta? Máis que outras cousas? Seguro? Sí. Seguro que sí? Sí. Bueno, pois esa é a familia, ese é o outro lado. Canto sufren as familias, Mauricio, non? Sí, a verdad que sí, que hai... Cando todo vai ben, pois non hai ningún problema, pero sempre hai momentos de baixón, cando as cousas empezan a complicarse, sobre todo cando estuven fora. Cando estuven fora, pois había, bueno, logo había problemas no club e os problemas ao final tamén repercuten na casa. Os pais, bueno, forónseme aquí agora os nomes, disculpe, como era o nome de teu pai? Pedro. Pedro. Que, exactamente. Claro, sabes que pasa? Pedro tamén é o nome de teu irmán. Entón, claro, don Pedro, que tal? Como está? Bueno, bastante ben. Como viviu a carreira do fillo? Home, a verdade é que viví, a ver, primeiro porque estaba metido no deporte, entonces estaba moito máis tranquilo. Entonces la viví ben. Viviuna ben. Eso de que foran as Olimpiadas, viuse recoñecido, viuse... Vostede, que chegaron ás Olimpiadas, chegan os que chegan, nada máis. Eso é así, guste ou non guste. Un olímpico é un olímpico. Sí, a verdade é que sí, é un lujo pos pais, sobre todo pa el, que foi o que tuvo que luchar, pero bueno, pos padres tamén. Quere dicir algo ao fillo? Ou que o fillo lle diga algo? Que lle vou dicir? Que siga así como é el, que non cambie nunca. Vale, grazas. Hola, mamá, doña Aurora, que tal? Hola. Como está? Ben. Facendo hoxe esta hora, que pena que non poida estar aquí o outro Pedro, non? Sí. Porque xa estaban todos. Xa estábamos toda a familia. Como viviu vostede a carreira de Mauricio? Dáballe moito a vara, moito, comía moito. Sí, dábame moito traballo tamén, sí. Sí, cartos gastaba moitos. No, non era nada gastador, sempre lle gustou ter cuartos. Gustaríalle que os netos sigan a mesmo, non? Sí, sí que me gusta. Sí. Bueno, pois moitas grazas por estar, vale? Bueno. Porque é moi difícil de resumila, pero ao final falaron todos. Sí. E é difícil, eh? É difícil, sí, pero que eres o marido, o pai e o fillo. E cando un toca a fibra, toca a fibra. É o que hai. De todas maneiras, que saibas que teu irmán, verdad, ten un pesar que non hai maneira. Antes de meternos, digamos, coa outra media laranxa, por así dicirlo, o outro doble escul. Mauricio, que lle pedirías, o sea, como ves o remo en Galicia agora mesmo e no futuro? Porque déstesnos moitas, estádesnos dando moitas alegrías. Sí, en banco fijo o remo en Galicia está, o véxolo ben. Está unha liga de traineras fuerte, están mellorando en temas de organización, tema de base están traballando ben. Despois hai outro tema que é o de banco móvil, que aí é onde vexo os maiores problemas, sobre todo de calendario para os nenos, o calendario é moi corto, despois vas ás regatas, os clubs non se implican todo o que se tenen que implicar, e despois hai temas de, bueno, de proxecto deportivo, de tema de federación. Mucho, pois non me quero meter xa no barro porque porque non. En todo caso, habrá máis Laurientes, máis Monteseríns, máis Zunzuneguis? Sí. Sí? Pronto. Pronto non sei. Bueno, hai un chico que é de Moaña, Rodrigo Conde, que ese chaval está en Sevilla. Está en Sevilla. E ese chaval apunta cousa. Penso que vai estar en Tokio. En Tokio. Como ves, bueno, o único en banco móvil de galego? Sí, despois hai está Joaquín Montero de Ferrol, me parece que é, ou de Cedeira. Que ten aspiracións, pero teno complicado. Teno complicado, pero un chaval joven que ten proyección. O teu mellor adestrador? Tuve moitos adestradores, pero bueno, dentro do tal, tuve un ucraniano, Michael Ivanov, que foi con o que chegamos a clasificar para ir aos Juegos Olímpicos. E a verdad que con el aprendimos cousas e sentimos cosas no barco que antes non las habíamos sentido. E despois a nivel nacional, pois Manolo Bermúdez, que é galego tamén, pois tamén teño buenas experiencias con el. Pois xa un pouquiño resumida, en todo caso despois vamos a, evidentemente, abriste o programa os dous e ides concluir os dous, pero sodes dous, como moi ben sabes, ti fuches o primeiro olímpico e o primeiro que situou as Olimpiadas, digamos, o primeiro olímpico de Ribadeo, creo, non? Sí, hai un piragüista anterior. Sí, pero dos anos 60 ou, sí. Pero non sei seguro. Eu tampouco, non o damos confirmado, se non eres o primeiro, en todo caso eres o segundo olímpico. Pois o dito, xa sabemos algo máis de ti e a ver si algún día, imagínate volver aquí algún día, que volva a tenda galega, vale? A facerlle o mesmo a un dos teus fillos. No. Ese día vas a sorrir un pouco máis, non? Vai ser complicado, pero... Por que vai ser complicado? Porque non é fácil. Por certo, o concelleiro de Deportes de Ribadeo fai remo, non? Sí. Mola o remo. Sí. Hola, David, está aquí, que tal? Hola. Vostede mola, hola. Hola. Vostede mola o remo, non? Ah, fas remo? Bueno, fixen. Ai, agora xa non. Xa non temos fondo. No, prácticamente, iso non. En todo caso, David, é o primeiro o olímpico de Ribadeo ou o segundo? Non sabe, non, é un dato que non está nada claro, non? No, eu tiña idea de que sí, pero non tiña idea do deste piragüista que falaste agora. En todo caso, agora reflotando o Club de Remo de Ribadeo, pois é o mellor que pode facer. Estes agora o que teñen que facer é enseñar. Efectivamente, os nenos e nenas que están ahora mismo no Club de Remo, pois teñen en Mauri, eu creo, vamos, pois un dos mellores adestradores que podería soñar calquera deportista que está empezando nun deporte. Eu téñollelo dito a eles que se, vamos, que absorban absolutamente todo o que lles poida decir el, porque, vamos, Mauri en Ribadeo e Carlos tamén, o sea, son leyenda, o sea, son dous monstruos do deporte que no, moitas veces non somos conscientes do que temos aquí na casa e andamos admirando deportistas de fora que salen na tele e resulta que pois, aquí mismo pois, temos dous xigantes dun deporte como o remo. Non podemos estar máis de acordo. Gracias, David. Pois facemos un alto, non se levante, porque agora imos coa outra parte, con Monteserín, oh, perdón. Co Loriente, a ver se acabamos confundindo un co outro. Tampouco é cuestión diso. Agora imos coa outra parte porque se un ten historia, outro tamén ten historia. Que tedes unhas historias tan bonitas que necesitaríamos, evidentemente, 2 horas para contalas. Mínimo alto e imos co outro. Si falamos dun doble school, bueno, pois se son dous, pois imos co outro doble school. Neste caso, con Carlos Loriente. Convivir Deportivo todos os sábados ás 12 da mañá. A Parromeira Deportiva da Radio Galega. Clubs, federacións, deportistas. Alfonso Pardo percorre Galicia de norte a sur e del este a oeste en Convivir Deportivo. Cada sábado de 12 a 1 do mediodía, lembren a cita. Convivir Deportivo con Alfonso Pardo. Bueno, pois, si antes puñamos unha canción, agora temos que poñer outra, don Carlos Loriente. ¿No? Poñémola? Podemos? Sí. Así que eres de los de silencio, eh? Te ha hecho moitas lembranzas esta canción ou que? Muchas. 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 Bueno, Loriente, ti naciches o 10 de xullo do ano 79, ¿no? Sí. Eh? Sí. Seguro que naceches ese día, No. no ano 78? Que día naceches? En julio. Ah, En junio, el 18. E cando te escribiron? Un mes y pico más tarde, el 27 de julio. Pero naceches en Lugo. Pero, tío, por certo, tío olímpico tamén foches posteriormente olímpico en Atenas. Casi nada, ¿no? Bueno, hubo regatas mejores y competiciones mejores, con mejor recuerdo. Que, pa, mellores lembranzas para ti. Para mí. Por que te metes no mundo do remo? Bueno, porque yo empecé en Castropol no había ningún deporte para elegir. Había, bueno, jugamos un partido de fútbol como aquí, ¿no? Me imagino. Y lo único que había era el remo, así que te llama la atención. En el colegio tus compañeros, pues, iban todos a remo y, bueno, y por qué no probar? Probaches e aí te quedaches. Y ahí me quedé. Fíxate o que conseguiches. Ti sabes o teu palmarés de memoria? No. Seguro? É imposible. Campeonato de Bueno, España, bueno, sí, hombre, sí. 5 ouros, 3 pratas, 2 bronces, Open Primavera, un ouro no Campeonato de España de longa distancia, en Gómez, no regata internacional, un ouro, dúas pratas, un bronce na Copa do Mundo, dous Xogos do Mediterráneo, Xogos Olímpicos de Atenas, posteriormente a Mauricio. Polo tanto, xunto con Zunzunegui sodes os tres, hasta agora mesmo, digamos, os tres pesos pesados do remo. Cando falábamos contigo, Carlos, da túa historia, que é auténticamente maravillosa, o que máis destaca, ou unha das cousas que máis destaca é o que tiña, o que lle dicíamos, o que falábamos antes, como dicir, o que tiveches que sufrir para poder adestrar. Sí, mucho. Canto tempo estiveches na selección ti? Desde el 2000, que me concentraron la primera vez, hasta el 2008 bajé a Sevilla a la última concentración. E é curioso porque dis que é unha das cousas que te arrepentes é de deixar a selección. Sí, porque en el 2008 pude haber intentado la clasificatoria para la siguiente Olimpiada en el 4-5. 4-5. Non puideches, evidentemente. No. Que lembras, cal é do principio dos teus inicios, con que te quedas? O primeiro que te marca, digamos, non sei, os Xogos do Mediterráneo, con que te quedas? Pues quizás cuando quedé tercero en skiff, en una Copa del Mundo en Múnich, en el 2003. Foi unha das que máis che fixo... No, que máis. Que máis. Onte, como foi o cambio de adestramento de cando estabas aquí a cando fuches á selección, que ibas a Sevilla ou ibas a Bañolas e todo iso? Nada que ver. Era outra historia. Es igual que si Fernando Alonso cuando empezó corría un 600 y luego le dieron un Ferrari. E ti tiveches momentos que quixeches incluso deixalo, non? Bueno, sí, se puede decir que sí. Agora ensinas. No. E nin queres. No. Pediches traballo, por certo. Sí. Porque é curioso que no, olímpicos, pero non, por exemplo, non se vos cotiza a Seguridade No. Social. A ningún, nin a Mauricio nin a ninguén. Pero Entón, selección no. había é curioso porque ti, por exemplo, das Olimpiadas da presenza en Atenas non tes moi boa lembranza. No, mala, mala porque, a ver, en la embarcación que íbamos llegamos a andar muy bien. Un mes anterior en Lucerna, una Copa del Mundo que, bueno, que es bastante, hay mucho nivel y no es un reflejo, pero casi es un reflejo de lo que pueda haber posteriormente en la Olimpiada en este caso o en el Campeonato del Mundo. Y fuimos sextos, luchando por la medalla no, quedamos lejos de la medalla, pero bueno, y contábamos en la Olimpiada, si quedábamos así, pues en los Juegos, ser finalistas o mínimo diploma. Modesto Peña, que significou para ti? Pois el que me inició en el remo y con el que conseguí la primera medalla en un campeonato de Asturias, de Alevín, y que luego nos ayudó en Ribadeo de entrenador y conseguí con él la primera medalla en un campeonato de España, en Yolas, en Málaga. O teu mellor adestrador? A nivel de club, a nivel difícil, de selección, ¿no? Sí, difícil. Complicado. Alfredo, a nivel de club y en la selección, Manolo Bermúdez me enseñó muchísimo, el gallego, cuando llegué a Sevilla. Iso é unha época que non olvides. No. No? Sin embargo, vese en ti que estás moi agradecido a determinada xente que en momentos puntuais te apoyaron, como Luis Pulpeiro, como a é curioso, porque ti onde traballas agora? En el astillero. E o señor do astillero, o señor Pratas, non? Como se chama? Álvaro Platero. Álvaro, perdón, Álvaro Platero. E Álvaro Platero, que fixo contigo cando non era aínda o teu xefe? Pedirme que fuera de entrenador al Club de Mar. Bueno, anteriormente cuando fuimos subcampeones del mundo me escribió una carta para felicitarme, bueno, de esas cartas que te marcan y que las tienes siempre ahí a mano para leerla de vez en cuando. E sigue la lendo. Sí. Algunha outra muller e algún outro restaurante que puxeron a vosa bandeira? Sí, dos, Ana Ferradás, que está ahí presente, fue la primera que me hizo un reconocimiento a nivel personal pidiéndome una foto de cuatro clubes que fuimos medalla firmada. Luis Pulpeiro también. ¿Dónde está Ana Ferradas? É vostede Ana Ferradas. Hola Ana, que tal? Pois que o saiba, foi o primeiro que me dixo, que está, nunca olvidará o seu recoñecemento e o agradecemento polo que lle fixo. A verdad, non sabía ello, pero moitísimas gracias. É que non sabe, por certo, a dona de si vai subindo, agradecémolo. Carlos, bueno, eu creo que chega ahora, supoño que contarás que si con Mauricio metemos teléfonos, pois contigo, no? Imagínate. Permítesme meter un audio que ti me mandaches cando falamos o primeiro día, porque ti non creías que ia pasar iso, non? Metémoslo. Non pasa nada, eh? Non pasa nada. Emitimos ese audio, Manolo. Hola, Alfonso. Mira, te voy a mandar también el teléfono de, bueno, de mi amigo, digamos, íntimo de toda la vida, que sabe mucho sobre mí, por si quieres hablar con él, vale? Bueno, pois ese amigo, Luis, dixuche que non podía estar, non? Pois está, eh. Luis, por favor, se eres tan amable, entra, porque está aí. Que non podía estar, realmente, que non podía estar, que non podía estar. Ya aprovecho agora a Luis, saudar. A túa muller como se chama, Carlos? Coté, María No, José. María, hola, Coté. ¿Cómo estás? Bien. Nerviosa? Sí. Emocionada? Non te has falado? Bueno, pues non pasa. Ese neno chámase Borja? Chámase. Eh? Como te Pelayo. Ah, Pelayo. E ti, Hola, Luis. Hola, que tal? Pensaba que non ibas vir. Sí, yo Eh? estaba ocupado, pero bueno. Apareceches. Aparecimos, aparecimos. Oíches o audio? Sí. Viches o que fixo, o que dixo? Non se acordaba do nome. Non se acordaba. No. Non me deixou o teléfono. Sí, emoción. Cando fala de min, emociónase. Quen é Pelayo, ao final? Pelayo, quen eres ti? Quen eres? Eh? Quen é o teu padriño? Carlos. Ah, pois por eso estás aí con el, non? Sí. Por eso estás aí con el. Xa podes falar, María José. Sí. Como definirías a Carlos? Por certo, que o de Carlos foi, o voso foi de doble tanda. Sí. Non? Efectivamente. Empezaste, deixaste e volveste. E é curioso, porque das Olimpiadas, é moi difícil resumir a vosa vida. Das Olimpiadas, a maior lembranza, unha das maiores lembranzas que garda Loriente, que é o que é? María José? Pois o mensaje que recibiu felicitando. Non podes, joder. No. Carlos. Levábamos muchísimo tempo sin estar en contacto e cuando vi, pois, mandei un mensaje dándolle a enhorabuena por estar nesa situación que, aunque el considere que non é importante, pódense contar. Cuántas personas se encontraron nesa situación? Cuántas? Que é o que lle digo eu sempre, independientemente de que non che fose como tú querías, que é imposible que lle vaya como el quer nunca, porque é unha persona que aparte de ser humilde, el o que empeza vai a ir hasta o final. Si que a eso lle vai costar a mitad da vida, vai facerlo. Eso é unha cousa das que eu admiro. É comprometido, é unha persona con determinación. Hasta o final vai a facer o que sea para conseguir o obxectivo que teña nese momento. Glorieta, que pouco che quere. Bueno, o máis queiro no mundo. Pero é curioso, porque desas Olimpiadas retomaste la relación, ¿no? Sí. Glorieta? Foi o único bueno que... E naceu o que naceu. Sí. Bueno, aquí están teus pais. Como se chama tua irmá esta que está aquí? Isabel. Hola, Isabel. Hola. Non quería falar Isabel, sabes? Como está? Muy bien. Que tal veo o irmán? Bueno, pues estupendo, muy guapo. Acuérdase de todos os seus inicios, ¿no? Sí, bueno, yo tengo muy mala memoria, ¿eh? Pero bueno, sí, me acuerdo, sí. Como vía? Vía como foi como era a vida? Porque además é o pequeno dos dous, dos tres. Sí, es pequeño. Sí, pues nada, que allí era el pequeño también y que lo querían mucho y que trabajaba mucho, entrenaba muy bien, sí. E encantados da vida. Y encantados de la vida todos, sí. Como están seus pais, como están agora mesmo os pais de... Podo falar con vostedes, verdad? Hola. Hola. A mamá, como se chama a mamá? Hortensia. Que tal, doña Hortensia? Moi ben. Gloria sobra. Bueno, moito, no, grazas. De que se acorda deste de pequeno? Porque este debía ser moi mimado, non? De todo, de todo. Mimado, claro. Porque era o pequeno de todos. Claro. Pero deportista. Pero mimado por todos, eh? Ajá. E o papá? Hola, papá, que tal? Como se chama vostede? Vicente. Que tal, Vicente? Como está? Moi bien. Orgulloso, non? Sí, claro. Está un pouco emocionado tamén, non? Bueno, con os años esas cosas ya. Pero vostede de remo tamén sabe bastantes cousas. Bueno, un pouco. Agora xa non nada, ou xa o deixou? Nada, ahora son outros tempos, non? Bueno, pois... Vamos pasar que imos rápido porque ti tes unha irmá que é presidenta da Federación Española de Remo. Sí. Asun, non? Sí. Asunción Que? Loriente Pérez. Sabes onde está Asunción Loriente? Asunción, por favor. Aquí a tes. Non o sabías nin ti, No. nin os pais, nin o irmán, nin o marido. Que nós, é que están os pais que non nos saben. Mira, irmá, hola, sabías? No, yo qué voy a saber. No. Asunción, hola. Buenas noches. Benvida. Gracias. Moitas grazas. Encantada. No, no, ¿Cómo no iba a venir? ¿Cómo no iba a venir? É que a chamamos por teléfono e dice, déxame ver a agenda. No, yo tengo que ir, eu vou, e aquí está. E además guardando secreto, eh, Luis? Estades escondidos, levades... Sí, de cómplices aí metidos. Vaya tarde, sin saberlo, digo, me voy a encontrar alguno seguro por ahí. Pero bueno. ¿Qué tal, presidenta? Primero como Asunción, ¿eh? Como irmá, ¿qué tal? Muy bien. Mira como respirou. Eh? Non lle dixo vostede nin a seus pais, non? No, no se lo dije a nadie. Nin á irmá. Nada, no lo sabía nadie. O sea, quedaron agora mesmo flipados. Sí. Pero tiña que estar. Entre outras cousas porque programas así para o deporte que do que vostede agora preside, pois son interesantes. Son muy importantes, todos los reconocimientos son muy importantes. Vostede foi xuiz, non? Soy. Ai, aínda sigue sendo. Sí. As eleccións foron bastante reñidas, por certo. Bastante, bastante. Que tal? Bueno, logo, catro cousas despois da celebración. De Carlos, que este era o mimadiño da casa. Bueno, hombre, Carlos es mi hermano pequeño, entonces, pues... No, no sé si mimado. Carlos se lo gana a pulso. Es el mimado de todos porque se lo gana con creces. Ajá. Carlos es un sol. Sí, xa se vía desde o principio que podía chegar a algo. Sí, y lo dijo Coté. Él llega hasta el final, en lo que sea. Y entonces eso, en el deporte, pues da sus triunfos. Y Carlos lo tuvo muy difícil, igual que lo tuvo Mauri. Aquí no somos conscientes de, pues eso, de las precarias condiciones que tenemos para remar. Esto no es Sevilla ni es Bañolas. Y los clubes son muy humildes, entonces que salgan deportistas como estos es casi un milagro. Bueno, Carlos, quedas ben, non? Solo nos faltou o irmán de Mauro para completar a terna. Faltou isto, eh? Faltou, verdad? Faltou isto, porque despois fixaremos que mesa, eh? Hasta está a mai emocionada, aplaudide a mesa, por favor. Porque despois isto é o que nós queríamos facervos. Vervos así, vervos, é que esto non ten prezo. É que non ten prezo, dígolo desde fora. Luis, quedaches calado, eh? Non tes nada que dicirlle ao teu amigo. É que no audio non se acordaba como se chamaba. É que facíades de todo. Bueno, entiéndeme bien. Eh? Cantas fixestes de novo? Ui, muchísimas, muchísimas. Por exemplo, que se poida contar, eh? No, ningunha. Ah, ningunha. Nada, nada. Tes un problema porque o teu fillo maior é o seu afillado. Sí. E este é o afillado de Coté. De Coté. No, este é o de Ah, é o Carlos, sí. Bueno, é igual, pero os dous queren ser de Carlos. Sí, queren ser os dous de Carlos. Bueno, presidenta, xa que a temos, como está o remo español? Pues bueno, bastante bien. E o galego? Bien, hay mucho que trabajar en todo el remo, pero Cando vamos ter aquí un Bañolas? Pues yo estoy trabajando mucho en ello, ¿eh? ¿Sí? Hombre, aquí en la ría va a ser muy complicado, ¿eh? Aquí en la ría no. Pero en Galicia está la pista de Castrelo, que los dos la conocen bien, Castrelo do Miño, Castrelo. que se está recuperando. Están invirtiendo y seguiremos invirtiendo, porque además en el 21 tenemos una Copa Juventud, una regata internacional, entonces pronto tendremos una pista en Galicia que buena falta nos hace a los de aquí, que siempre tenemos que ir a Bañolas o a Sevilla. Sí, no, está claro, os dous. E como colle vostede a federación a nivel económico? Está ben iso ou é un solar ou como está o reto? Bueno, a ver, todas las federaciones sufrieron muchísimo con la crisis, una barbaridad, las subvenciones cayeron a la mitad, entonces recuperarse de eso es muy complicado. Pero bueno, vamos recuperándonos, no acabamos mal el año, tenemos buenas perspectivas, trabajando mucho, mucho, mucho. Hai moitos cambios para Tokio en canto ás modalidades ou siguen sendo máis ou menos as mesmas? No, sigue siendo más o menos la única dificultad ahora, y es una cosa que a nosotros en España nos preocupa bastante, es la cuestión de los ligeros. Ahora mismo el único barco ligero es el doble scull, y lo que se cree es que para París ya no remen los ligeros en los Juegos Olímpicos. Entonces, para países que no somos de talla muy alta, eso es un hándicap. O banco fixo nunca será olímpico na vida. No, porque el banco fijo, tenemos aquí en el Cantábrico las modalidades que tenemos aquí, bateles, traineras y trainerillas en el Mediterráneo, tienen los llaüts, las jábegas y los faluchos, pero no hay un banco unificado, entonces nunca será. Que doble scull temos aquí, eh? ¿No? Sí. Serían, eu creo que serían imbatibles. Sí, serían, bueno, antes leíste el palmarés de los dos. No, bueno, leílo, Bueno, de maneira. mencionaste, claro, non se puede leer entero, está claro. É que con Mauricio falei unha hora, é dicir, si contamos toda a vida deles, alá se vai o programa. E claro, non é cuestión diso, xa o tiñan claro os dous, diso mesmo a historia era ver esta foto. É que isto non ten prezo, non ten prezo, verdad, que non ten prezo, non ten prezo. E non subimos os pais porque non temos máis, sí, porque sí, claro, logo poden subir si queren as fotos. Bueno, antes de todo, tua irmá non veu sola. <laughs> Este Loriente xa vai alucinar. No, non veu soa. Ten un audio que che trae Luís e o teu afillado, e que che vamos a poñer o que queren poñercho. Este é un regalo do teu afillado. Que quede claro, do outro, non? O, bueno, da igual. Dos teus afillados. Escoita. Hola Carlos, han pasado muchos años desde los Juegos Olímpicos de 2004 en Atenas, nuestra última carrera juntos. Te recuerdo, siempre ocupado haciendo el programa con toda tu energía y con cuidado de remar bien. Siempre has sido un atleta modelo, educado y disciplinado. El mérito también es de tu familia, en particular de tu padre, que siempre te ha estimulado con afecto severo. Estoy seguro de que hoy todavía conservas tu integridad como atleta olímpico y que lo trasmite a tu familia. Un fuerte abrazo da parte de tu entrenador Gianni Postiglione. Como? que me enseñó mucho y con el que clasificamos para los Juegos de Atenas. Ajá. Bueno, non contabades con todo isto, non? No. Ni de broma. No. Por eso tanta historia. Non credes que si era tanta historia? Só vos digo, mira, só se nos ocurre unha cousa. Obviamente, esta é unha opinión moi persoal, porque, ok. Pero, o sea, si esto sigue, si Deus me deixa, si, non sei, si a vida sigue, esto sigue, algún día habrá que facer unha cousa exclusivamente con cada un de vos. Vale? E agora co que podedes ensinar a partir de agora, porque realmente é impresionante e espectacular, pero nunca, eu creo que nunca estiverades así xuntos en Ribadeo. E coas vosas familias. No, a primeira vez. A primeira vez. Demanda truco. Señoras, Betty? Sí. Estás... A nena está encantada da vida. Non se move. Encantada da vida. Encantada da vida. E Pelayo nin che conto. Eh? Pelayo tes sono, eh? No. No. Bueno, que se nos marcha o tempo. Presidenta, que queríamos aproveitar un pouquiño, en todo caso, mil de grazas, mil de grazas. Agora entenderás, Loriente, por que resumimos a túa vida tan rápido. Porque eu creo que che facía máis ilusión eso que contar aquí toda a túa historia, non? De toda a túa historia, agora ides ter a última palabra os dous. Con vos os dous imos rematar, evidentemente, se alguén quere dicir algo máis. Non obstante, ti non entrenas en Castropol. No. Pero a mí dixo un paxariño que querían que foras a entrenar a Castropol. Non. Querer quere, pero non vas. No. Vale, Mauricio sí. E además, joder, claro, e aquí está, bueno, algún día faremos, porque presidenta, cuarto programa de Convivir Deportivo, Radio Pública de Galicia, presidenta, porque además é un dos programas nos que coincide que está a presidenta a nivel nacional. Estivo, mira, a Campos, a miña, estivera o do tenis, no? E o presidente nacional de xadrez, e claro, ían sorprendidos de que un medio público adique unha hora, xa, neste caso, e tamén o banco fixo, é dicir, o cuarto programa de remo, polo visto non vai ser o último. Es muy de agradecer. Necesitamos mucho estar en los medios. Que tal a política de comunicación da súa federación debe ser moi complicada, presidenta, porque a mí deron un móvil e colleu o momento. Es que la estructura de la federación es muy pequeña. Bueno, xa, Entonces... no, bueno, hai outras pequenas, pa falar co presidente, eso contarémonos nas nosas historias. Mi teléfono móvil es público, yo le cojo el teléfono a todo el mundo, faltaría más. Bueno, que nos di o remo galego? Díganos, xa que está en Galicia. Bueno, vostede nace en Castropol, non? Sí. Ah, vostede é asturiana. Yo soy asturiana. Carliños non, eh? Viví en Ribadeo 2 Bueno, años, pero ¿eh? Carlos non é asturiano. Sí, sí. Carlos é galego. Bueno, a ver, non Carlos vamos es a lo que quiera ser. Evidentemente. Que proxectos ten? Que vostede colle, estivemos vendo un pouco, de verdad que foi, además foi super reñido cos seus candidatos, esto. Que proxectos ten para a súa andaina? Consolidar, como dije antes, una pista en renovar la pista de Castrelo. Ajá. Crecer en licencias, crecer en visibilidad, crecer en recursos propios que son fundamentales porque las subvenciones públicas cubren solo una parte del remo, solo cubren alta competición y una federación es muchísimo más. Y estar para lo que me necesiten, ellos lo saben, estuve en el club en Ribadeo, un día estuve con ellos en la regata de larga distancia en el Campeonato de España y me dijeron, te tienes que venir un día, y digo, pues mañana voy a Castropol, los voy a ver. Pues eso es lo que quiero que vean, que la federación está para ayudarles. No económicamente, no tenemos dinero para ayudar a los clubes, pero se puede ayudar de muchas otras maneras. Acaba de estar uno de nuestros entrenadores de juveniles en los clubes, hemos ofrecido a los clubes que vengan nuestros entrenadores a ver los chicos que tienen, a buscar talentos, a compartir programas. En eso estamos. Número de licencias ahora mismo en España, más o menos? Si contamos todo, llegamos casi a las 10.000. Todas las especialidades, el banco móvil, el banco fijo del Cantábrico, el del Mediterráneo, el remo de mar que tiene tanto auge ahora, incluso el remo ergómetro. Pois, presidenta, grazas pola complicidade, que a súa familia lle perdoe, incluído a súa mãe e o seu pai, que eu non sei se lle perdoarán, porque realmente foi impresionante. Ves o pai como o pai? Non me extraña, porque realmente foi tremendo. Tu irmán de Mauricio non faltoulle casi nada. Entón sí que xa botaríamos bombas. Presidenta, grazas, eh. A vosotros. Luis, sigue facendo algunha fazaña con el Sí, seguro, seguro. Pero non contas nada, eh. No, hombre, hai cousas que non se deben contar, es que se Por saben, que se deben exemplo, contar xa se saben. Así. Cantas veces ibades de... Na, este cuidado, cuidouse moito, non? Sí. Non bebía. No, nada, nada. Deportista no, puro e duro. Puro e duro. É que é alucinante A jornada completa. Deixou o deporte todo e resulta que tiveron unha cea e non lle valía o traxe e díxolle á muller: non me vale el traje, teño que... E púxose outra vez, e agora fai carreiras de montaña, está corre la Camóvil, non, Loriente? Corrí, sí, ahora ya no. Palmeiro, isto non estaba previsto. Como a verdad que un está contento, eu estou contento. Vamos a acabar, si podemos, poñemos por un lado a ranchera, por outro, vale, así, sabes? Porque quero que acaben os dous, vale? As mulleres, queredes dicir, Gema, queredes dicir algo máis? No, está todo. Mil grazas, Nada. pola complicidade. A vos. Vale. A vos. Xa se acabou. María José. Sí. Cote, xa se acabou, eh? No, pero quero dicirlle que estou super orgullosa do que foi, do que é, da persona que está ao meu lado cada día, que é un ser excepcional e que se non existira, non sei que sería de min. É unha das persoas máis importantes da miña vida xunto con miña mãi e meu irmán, e vou a estar eternamente agradecida a el. É excepcional e quéroo con locura. Solamente eso. Ah. Mira, porque realmente despois disto deberíamos rematar o programa así xa. Realmente deberíamos rematar así, pero, bueno, hai unhas... Xeralmente cumprimos unhas normas que, bueno, son unhas normas que... Pero, bueno, quen abre os programas ten razón. E, evidentemente, con semellantazo doble school, un síntese de verdad fachendoso de velos xuntos en Ribadeo, así, con esta foto. Agora, se despois queren subir os pais e os irmãos e os primos, sei que está todo ben, pero é imposible, non temos máis tempo. E con eles imos concluir e con eles imos rematar. Sigues aí. Mauricio, non esperabas nin a metade do rollo todo este. Eu espero que che gustara. Sí, gustou. Porque non, aquí non viñamos pa saber... Por... Además, si empezo a preguntar de doble school, íbate deixar en entredito. Pode deixarme mal. Claro, entón non se trataba diso, non? No, mal no. Eh? Mal no. Es que, buah, era un nivelazo. Queres dicir algo máis, Mauricio? Nada, darvos as gracias por darnos a oportunidade de estar no programa e de que lle deis máis protagonismo ao remo de Banco Móvil. Castrelo de Miño é a nosa próxima cita. Xa está prevista tamén. Vale. Incluso estaba prevista antes que esta, eh? O sea que a las tenemos. Loriente, non te emocionaches moito, eh? Bueno, algo sí, hombre, la procesión va por dentro. E cando che saíu o acento asturianín, eh? Non, vamos, fomos, non contamos nin No. nin da misa amén. Nada. Pois, algo máis? Sí, dame un minuto. Sí. Quiero agradecerle los reconocimientos que llevé mientras, bueno, mi vida deportiva. A Ana, ya lo nombré, a Luis Pulpeiro, a Juan Carlos Menéndez, que a tanto nos ayudó a empezar a correr, a Fran del Bouza, por poner la bandera de los aros olímpicos de su hotel, y a dos vecinas de Castropol, a Maica y a Maribeni, que me fueron a llamar a casa para felicitarme por su campeonato del mundo y los Juegos Olímpicos. Espero que intercedas ante teus pais e túa irmá para que Bueno. lle perdoen que túa irmá, a presidenta, non lle dixera absolutamente nada, porque ni, bueno, si o sabía unha persoa, que era a túa dona. Vale? Así que, tela. Perdón, pero é o que hai. Como a de... Pero bueno. Mauricio, grazas. Gracias a ti. Gracias a ti. Grazas. Grazas, Ribadeo. Hasta a próxima. Saúdos cordiais.